Cuando mezclamos música, podemos utilizar otras pistas, no solo la pista en la que nos encontramos. Entonces podríamos ir a una música original y damos a solo para escuchar solo esta música, ya que tengo varias pistas, y busco un sample. Por ejemplo, este. Lle dou a control C para copiar ou ben vou a editar, copiar. Vou ao ficheiro no que estou traballando e creo unha pista nova porque neste caso quero que se mezcle coa pista de arriba. Ambos sons. Iría a pista, engadir nova e sería unha pista estéreo. O estéreo significa que estou escoitando tanto pola esquerda como pola dereita. Entón, ubico onde copiala, por exemplo, quero que se mezcle con este fragmento, só con unha parte, da introdución da música de arriba. Así que busco un lugar axeitado e vexo que tal se mezcla. Se quero, podo poñer máis dunha vez. A copio e a pego. Ou a converto nun loop, se a repito.